Capitalismo, ahorro e trabajo duro. Nos escándalos de corrupción que ten habido en España, que eu lembre desde a transición, están involucrados partidos políticos, o financiamento de partidos políticos, daquele caso Flick Flock, Timesa Gamesa Can Sport, o caso Bárcenas era un caso de financiación dun partido tamén, era un caso dun tesoreiro dun partido, e isto tamén, o sea, non sería algo novo, e creo que incluso Convergencia e Unión chegou a disolverse porque quedou inhabilitada a marca, porque tuveron que cambiar o nome, porque tamén por un escándalo deste estilo, que é algo común sobre todo os grandes partidos. Iso hai que investigar como se financian grandes partidos, se transformaron en pequenas burocracias con centros de funcionarios traballando nelas, con moitos gastos, sobre todo gastos de campaña, cosas por estilo, seguramente os cartos non lles dan, digo, senón non me explico tanta cousa. Pero supoño que da parte das corrupcións son das personas, pero parte supoño que irá po partido, pero digo, sempre foi así, non digo que este caso sea, sempre foi así, ou por menos o que se ten demostrado. Digo, habrá que ver como se financian os partidos, se chegan aos fondos ou como financian. Queremos crear estas máquinas tan grandes, tan poderosas, que son pequenos estados dentro do estado, e despois, claro, o problema é como se financia eso, porque cos datos de afiliación son moi baixos, non chega. Cos datos de as subvencións públicas que teñen por votos, outras veces se vas as contas non lle chega. Simplemente, e depois, claro, se estamos un proceso continuo de elección, claro, en vez de facer unha elección toda xunta que se fixera, pois non, ahora hai eleccións en Extremadura, supoño que pondrán unha vez todo, porque se xoga non só Extremadura, se xoga despois, entón todos os partidos pondrán diñeiro ali. O problema é ver se o teñen, claro, esa é a cuestión. Eu estou convencido de que ningún dos partidos, nin o PNV, por suposto, lle vai a retirar o apoio ao goberno. Estou convencido. Eu creo que cada partido ten a estrategia ao respecto. Eu comparto no fondo o que di Roberto, pero cada partido distinto. Por exemplo, o PNV, se ve que hai unha ola de que se ve que vai un senserio, dice, non vou quedarme solo, aquí está pon apoiado, que foi o que fixo outra vez. Entón, probablemente empezará a desmarcarse, cosa polo estilo. Sí, pero desmarcarse é unha cosa de deixar de apoiar os outra. Pero se ve que teñen un negocio fabuloso, un goberno collido polo pescozo. Sí, pero es que é un negocio que fan falta a todos. Como falte un, se derrumba, como os pontes romanos, se quitas unha pieza caen todas. Pois isto é o mismo, ou están todos ou cae a ponta, porque non dá suma. Eso con un goberno normal que leva cousas ao Parlamento, con un goberno que está disposto a gobernar en unha legislatura sin aprobar un só presuposto. O vello Dawson, profesor en Teoría Económica da Democracia, decía, os políticos non están en política para facer políticas, fan políticas para ser políticos, claro, que é moi distinto. O que lles importa é estar no posto, é estar no fanco. Mentre estou aquí no fanco hai vida, despois fora son tinieblas, fora non hai Falcon, porque ahora está na CECOP, está ali con todos os seus amigotes, está con Lula, está con alterna, digamos, alterna con, como decía Misa, alterna con el Marqués, non decía así, alterna con seus pares, e fai declaracións grandilocuentes de salvar al mundo, e mentre tanto vai zafando, e cada día que pasa vai aguantando un diña máis, entre unha cousa e outra, entre que pasa unha cousa para a outra vai tirando, esa é a cuestión, pero que quere estar, claro, mentras que o pau vai e ben descansa o lombo, claro. Se dice en Galicia, e efectivamente así, mentras que o pau vai e ben descansa o lombo. As dereitas tamén teñen súa culpa, Se non son capaces de xuntarse, tamén é culpa deles, porque as esquerdas, cando fan falta, xuntan independentistas, españolistas, todo ali e fan. Se as dereitas non son capaces de falar, é un problema de interlocución, e ese problema hai que empezar a tratar, porque é un sistema de vetos múltiples que non te pode meter a ti, que con que non vou, con este non... Vale. Bueno, sí, pero eso ten que ver tamén... Que xa sei que é máis complicado. No, pero eso ten que ver, déixame que te corte solo un minuto, ten que ver tamén con unha cousa que se chaman os principios morais. Sí. Porque claro, isto Vox dice un non pacto cos nacionalistas, os nacionalistas non pactan con vos. Son vetos. Sí, son vetos, pero claro, se cadra hai unha base de principio moral que é o que do que carece quen dice, con quen hai que pactar? Con Bildu, claro, con os independentistas, cos independentistas. Se é o principio moral maior que o benestar do país, ou que sea así, pues tens que chegar a algún tipo de acordo. Estou dicindo, se sabedes que a mí eu estou encantado con o orzamento, estou feliz, ao gallar aguantar os 4 anos así, porque é máis, estou doblemente agradecido precisamente porque non veñen os fondos europeos. Porque os fondos europeos van a implicar unhas reformas que a xente non está vendo, que están implicando subidas do gasóleo, subidas de cosas, que van a ser unhas subidas moi populares, incluso no seu momento chegouse a condicionar a subida a poñer portaxes nas autovías, ou as sendas verdes e cosas por exemplo, que probablemente, se facemos un análisis de coste eficacia, será que a lei nova vai facer máis daño cos 20.000 millóns de euros que che van a dar. A 20.000 millóns de euros nun orzamento de 300 e pico mil,
tampouco te quita de pobre. Quero decir, non... Bueno, 20.000 millóns de euros son moitos cartos, pero claro, sí, pero son moitos cuál é o cartos. daño que fan esas normas que van a traer esos daños? Porque a xente pensa que, que bien 20.000 millóns para cambio de que? O sea, a cambio de arruinar os camioneiros, a cambio de arruinar a un montón de sectores productivos, seguramente moitos sectores agrarios, sí, pero 20.000 millóns. Ese é o problema de chantaxe da Unión Europea. Sempre está 12.000 millóns, o goberno colle 1.000 millóns e aproba todo tipo de infames. Recoñecerásme que as alegrías nas que estamos, as alegrías económicas nas que estamos, teñen moito que ver ca chegada de miles de millóns da Unión Sí, Europea. pero non só eso, é que non hai política, o sea, non fan daño. E, por tanto, deixan os empresarios facer, non hai leis novas. Eso decía un empresario meu outro día. Antes tiña 2 personas contratadas só para ler o BOE todos os días. Ahora non hai leis novas, non teño que andar todos os días a cambiar a empresa e a renovar cousas, a adaptar desto, meter planes de esto, planes de lo outro, de equidad, planes de no, estamos traballando, nos metemos, non se, e además sabemos que unha temporada non se poden meter con nós. O sea, non van cambiar a norma. Si hai protestas, porque tamén na prensa independentista catalana, porque gustame ler estas cousas, teño os vicios de política. Claro, cada un ten os seus vicios. Pero como me gusta analizar, me gusta tamén ler o que dicen os outros chamanlle botifler, chamanlle de todo, están dicindo que al final efectivamente palabras, sí, gestos y cosas por el estilo. Yeah. Es decir, sí, bueno, de ellos cercanías descafeinarlas por detrás. Bueno. Sí, pero con una sociedad mixta que la mayoría la tenga el Estado. Bueno. Empezar todas cosas que sí que son. Lo que pasa es que los otros están tan desesperados que tienen que aceptar cualquier cosa como un grande logro. Porque Junts, o que decías, no tiene salida. Es que no, por un lado o por otro. Si sigue apoyando el gobierno español está perdido porque Alianza va a llamar vendido, eres España, tal. Y si se quita, no consigue nada que lle din, porque, repito, sí que lle deron indulto, pero Puigdemont deu indulto porque non podía dar. O sea, o truco de Pedro é que promete cousas como che prometo que che dou o puente de Rande ou que che dou a Catedral de Santiago. No, sí. Os indultos daos ao goberno e a lei aprobou no goberno, a lei de amnistía aprobou no goberno. Pero non está aquí, que está fora. Pero eso polos suíces, non por eso, porque o goberno pode facer o que pode facer por fortuna. Por eso, pode unha lei que non podía dar. Condiciona porque os españois non queren. Eles son 7 escaños. Además, unha cosa que me irrita moito de ellos, es que ahora non vamos a aprobar ninguna lei se non quere PP ou se non quere Vox, porque que eres ti para decir que non aprobas unha lei? Que decir, non é, parece que está dando por sentado que PP e Vox van facer o que les mandan e falarán o que lles conveña. É moi probable que teñas razón, pero non é o que convén. Sei que lles deu algo de cartos. Pacos Castilla. Pois digo que Junts está perdido. Todo o que está conseguindo, que pode ser cartos, como se conseguía en tempos de Pujol ou como se conseguían en tempos de outros presidentes como en Cataluña. Pero é unha negociación, pois, precisamente porque teñen forza política, pero nada novo. O sea, nada novo, pero además son cartos ainda por riba para que os gaste teu rival contra ti, ainda por riba. Visto en perspectiva histórica, que hai sacou fai pouco un profesor andaluz de historia económica, único que se chama Estado de Pesebre, explicando a historia de España desde a Edade Media hasta ahora, pero claro, do que facían realmente os gobernantes, non do que nos contan os libros dos Austrias e tal, el esplendor del imperio. Os Austrias eran os corruptos de tomo e lomo, todos aqueles validos que tiñan, todos roubaban e saqueaban a punta pala. Explica a República, explica a Restauración e a democracia, porque estamos vendo, eu creo que menor que antes. Menor que antes en xeral, o sea, as élites son menos, mira que estou dicindo, son menos corruptas do que era isto. Ora, e menos élites tamén, non? Bueno, eso xa é máis intelectualmente. Pero que era nada que non inventaran os romanos xa, como decían os históricos da corrupción, toda a corrupción que hai hoxe día, todas as formas as tiñen os romanos inventadas. O que pasa que agora faz a mellor con países fiscais e faz outras cousas, pero sempre corrupción en cando hai unha crise. Cando hai unha guerra mundial, por exemplo, aí onde máis rouban a vender armas e cosas polo estilo ou a vender suplimentos do exército, porque sempre a corrupción se dá en suplimentos para o Estado, o sea, antes en armas ou en vacinas ou en cosas polo estilo, máscaras ou cosas polo estilo, ou en obra pública, porque a obra pública económicamente, como non se sabe moi ben, non hai un precio de mercado, non se sabe moi ben canto costa, entón é moi fácil, inflalle aquí, mételle por alá, poñe un sobrecoste por aquí, entón é moi difícil, sempre se fixo así. Ora, en este caso concreto, o que cada vez me digo, como Pedro Sánchez non sabía, etc. A ver, non sei se sabía ou non. O que sei, e cada vez me está confirmando máis, que foron eles os que puseron a Sánchez, non Sánchez que os puso a eles. É dicir, que Sánchez era unha persona, digamos, fora do... desafiuzada, que botada fora do partido de malas maneiras, sin apoio, traizoada por todos os seus amigos, traizoada por eles. E ve que estos, que el quere volver, ve que estos teñen algo de infraestructura, un ten algo de poder ou de forza en Navarra, ou sabe como funcionan as cosas, outro ten algo de forza en Valencia, e os meten e, bueno, nos botamos unha man, empezamos así de cero e saliulles ben, e ora di, che, tócanos a nós, non?
E despois cos pactos, o eso do PNV moi, de revelarse certo, obviamente, estamos falando hipotéticamente, é moi grave, claro, porque claro, eso estás dicindo que votas ao PP porque é un corrupto, despois ter ti, non para ter ti postos, de ser así eso que estás dicindo estes informes. Entón, claro, é así, pero claro, con nada en concreto, porque non ten nada de original, non siquiera ha tenido visto fórmulas máis sofisticadas de corrupción. Non, isto non é bastante primitivo, non? E así se lle espilla. A ver, vámonos é diputado. Ainda Sí. é deputado. É diputado. Sí. Entonces, Ese é podes leválo a cárcel, podes que sacalo para ir a votar, polo menos. Como Junqueras no seu momento, como estaban os que estaban acusados de Batasuna no seu momento. O sea, teñen que sacalos, porque tamén non tiña sentencia firme. Entón, cando tiña sentencia firme, sí que pode a mesa do Congreso quitaría a cosa, pero de momento sigue sendo tan diputado como os demais. Non? Entón, eso hai que terlo en conta, decir, vai ser unha prisión un pouco extraña, porque poden sacalo casi continuamente para ir a votar, e ten ese dereito, esa cousa así. Claro, aí hai outra derivada que tamén se ha apuntado onte. O caso segue no Supremo porque Ábalos Claro. é deputado e é Sí. o único deputado, o único aforado que queda. Se Ábalos deixa de ser deputado, caso cae do Supremo á Audiencia Nacional, poderíase atrasar calquera decisión sobre o seu ingreso en prisión. Depois tamén está eso que se vai contar ou ainda que este asustado polos 24 horas. En España non hai tradición de que conten. Eu lembro que en Barrio Nuevo Veranos non dixeron quen era o número 1. Quen era o señor Sis, non? Nunca chegaron a dicilo e estuveron presos e cosas polo estilo, pero despois nos escándalos de corrupción que levamos de toda a democracia é raro que conte algo, que conte que diga que o xefe foi o xefe que sabía e que o sea capaz de probalo. Pero esos eran uns presos un pouco como, non sei se me entendedes o que quero dicir, eran uns presos un pouco como máis de honor, de alguna maneira, quero dicir, era unha cousa, non era unha cousa un pouco diferente. Bárcenas, por exemplo, delatou de verdad o filtrou un WhatsApp. E se inventou un papel manuscrito. Vale, pero non dixo foi este, o sea, non recordo este tipo de cosas, nin xeral, en todas as tramas, nin Filexa, nin nas do PP, nin nas que non recordo eu. Pode ser que hai algún, pero delatar así dicindo que foi el é raro. Algún pode haber, pero é raro, porque normalmente xéntese máis protegidos si cumplen as reglas. Unha obra pública, calquera obra pública non ten un precio que se poda estimar de mercado. Canto costa a Ponte de Rande? Canto costa un avión desos de caza? Pois comprouse por isto, pero quanto vale realmente? Porque no precio que cho venden saíran infladas moitas cousas e así, porque precisamente son un monopsonio, o único que compra, non se pode saber cual é o precio. E o precio que se negocia entre ti e o comprador, non hai un mercado para saber este tipo de cousas. Como decía antes, todo dese tipo de sectores é onde se pode, decir, a mellor outro tipo de sectores non se pode facer tanto, porque ti un coche, dicir, comprou unha ambulancia, ou comprou, que sea, un coche da policía por 40.000 euros, oiga, un coche de mercado costa 20.000 euros, mais ou menos sabemos quanto costa unha cousa así, non? Ou compramos máscaras por tal precio, sabemos quanto costa unha máscara na farmacia, se están comprando máis cara e así. Menos na pandemia, porque na pandemia as máscaras custaban... Por eso é cando se aproveita. Claro. En cambio, claro, a obra pública ou o suministro militar non se sabe moi ben canto costa a munición, canto costa un fusil, o sea, máis a ollo, pero non hai un mercado para eles para comprarlo e vendelo todos os días. Entón, é onde se concentra todo ese tipo de cousas. E efectivamente, eu defendo a discrecionalidade. Eu son moi partidario do spoil system e os sistemas americanos de xestión. Eu coloco os meus, punto. Non, já está, pero tamén son responsable deles. Que decir que non pode decir que non fun, que non estás ali. Porque estas normas, o que estou comprobando, cuanto máis sofisticado é a cousa, o que faz encarecer a corrupción, non disminuíla. Tens que meter como máis xente na cousa. Pero claro, eso encarece ao final a corrupción. Por desgracia, estou dicindo a mellor unha barbaridade que pode ser unha barbaridade, ao final non a eliminas, pero sí que tens que meter a máis xente e corromper a máis xente que antes. E despois darlle colocalos ben en postos onde estean tranquilos e contentos e non falen. Que nesta trama o que me chamou a atención foi que entre as cousas que se barallaba colócame a tal persona en tal posto, colócame a tal persona en outro, ao final tens que colocar un montón de personas para que te salga, porque tal persona vai estar si está en tal sitio vai estar fixa na mesa de contratación, vai estar a outra tamén de vocal, entonces de vocal nato, entonces xa ten máis ou menos medio tribunal. Es que a esquerda a ver, o partido é unha corporación, o sea que non ten existencia real, non ten existencia ontolóxica, non existe nada chamado partido que non podemos tomar unha cerveza con el. Iso partamos de aí. Entonces, está en cada momento representado por personas concretas, entre elas o retrato de organización, non hai unha cosa chamada PSOE. Ese señor que pode
secretario de organización, o secretario xeral, o que teña a asinatura como dunha empresa, pode gastar os cartos en ele ou reinvertilos na empresa. Pero non é menos corrupto un que outro, Al final non el PSOE non pode ser malo, porque o PSOE non ten existencia. Tendrá existencia en cada momento que tenga representación do PSOE. Entón, se non ten representación o secretario de organización, quen a ten? Non, pero o PSOE, que o gastou no PSOE, non, a mellor que non o levou po seu bolsillo, digamos, para ir a comprar na tenda esa que decían antes, non? Pero si, a mellor, pues, renovou o edificio do tal, ou foi dopado unhas eleccións, os candidatos iban con máis cartos que os demais. Entón, iso tamén é unha especie de corrupción que pasa, como non é para min, é como te digo, un empresario dice, a mellor fai unha corrupción, a mellor non o gasta todo en si mismo, gasta, pois a mellor non comprar unha máquina nova, un camión, pero non é menos corrupto por eso, Bueno, según o tema de ser corruptos, según o tema do proceso, son menos corruptos. Bueno, porque non é pouco día. Bueno, según o que di o goberno do tema do proceso. Que opinan en dúas enquisas os españois sobre este tipo de cuestións? As dúas falan dun porcentaxe non menor de, sobre todo, mozos que consideran aceptable un réxime autoritario. Case o 25% dos mozos considera aceptable un réxime autoritario en algún tipo de circunstancias. Un 17% do conxunto dos españois e un 25% dos mozos, segundo se desprende dunha enquisa que hoxe publica o xornal El País de 40dB, pero o panorama non é moi distinto se lemos outro de Sociométrica que publica El Español. O 45% dos menores de 35 anos percibe a Franco como un dirixente adecuado para un momento convulso. Un 36% do conxunto dos españois está a favor, segundo Sociométrica, do que supuxo Franco para España, e un 56% en contra, con empate entre os mozos. Bastos, que pasa con esta xeración de mozos? Pasa. En principio non debería ser como para min equivalente o que sea a restauración ou a restauración tardía do Teodoro Primo de Rivera, que foi a mellor 50 anos antes de nacer eu. Quer dizer que non foi unha cousa, eu non sabía nin que, tuve que lelo despois de maior, non? Pero non era unha cousa que se falara cotidianamente. Pero que pasa? De Franco estamos falando todos os días, e todos os días estamos levantando, sacando a Primo de Rivera, ou sacando tal, ou sacando, o sea, que é unha cousa moi promocionada, entendo que políticamente. Pero claro, un rapaz non vai dizer, este estaba en contra de Pedro Sánchez. Non? Se a Pedro Sánchez non lle gusta, algo, o sea, é o que poden pensar. Claro. Non é que digo que o fixera, claro. Se están en contra, este é o inimigo de Pedro Sánchez. Entón, o asocian positivamente os que están en contra de Pedro Sánchez. Entón, claro, como un porcentaxe da mocidade cada vez lle gusta máis eso, e sobre todo nos medios de dereita, pues se critica que non ese tipo de cosas, e a esquerda sempre Franco debía ser o máis antiesquerdista que había no mundo. Entonces, o máis contrario que hai agora, porque a memoria dun rapaz de agora, dun rapaz de 20 anos é Pedro Sánchez, a memoria, digamos, política, porque xa leva bastante sano, entonces é o que recorda. Se non lle gusta eso, quen o que está en contra desto? Eu asocio positivamente precisamente, pero por culpa do propio goberno que está todo día sacando o tema a relucir. E entonces eso fai como que por, digamos, contraposición, dicen, se este está en contra, pues empezan a buscar, e de feito hai un montón de foros, un montón de libros, eu veo un montón de libros publicados a favor de Franco, e como pode ser isto? Pois precisamente porque pon de moda. Sempre está reavivando o debate, e sempre está todos os días os xornais todos con cincuentenarios, con unhas follas e todo, todos esos, nós mesmos falando aquí deso, pero debía ser un rato, pero están todo o día con eso. Entón é normal, se falas deso e polarizas, claro, ao final algún pode topar algo positivo. E claro, pero o erro é de que empezou con todo este tipo de cousas. A xente que hai agora que recorda ben o franquismo é xente que viviu primeiro o franquismo menos duro, digamos, máis agrandado, e segundo porque eran novos naqueles tempos. Claro. Antes decía Garrido que para min Franco foi 3 días sin clase, como para min o Franco non pode ter unha memoria porque non teño memoria a miña viva. Eu sempre digo que vivía moi ben con Franco porque teña 3 anos. Claro, pero un rapaz de 20 anos se acorda da xuventude, non se acorda do resto. Sobre todo se non
era unha persona, digamos, que estuvera involucrada en temas políticos ou así, ¿no? Entonces veía como aquelo que está, e era unha etapa relativamente próspera económicamente, entonces se acordará de eso. Entonces, seguramente para moitas personas ten unha memoria. Si preguntar efectivamente os bisavós, despois de 4 anos morto Franco, ou, bueno, non sei, 4 ou 5, non sei, a esquerda sempre decía contra Franco se vivía mellor. Sí. Bueno, porque os anos do turismo, os anos 60, xa era outro franquismo, pero os primeiros, eses anos escuros de frío, de posguerra, de fame, non entendo que tipo de atractivo pode alguén atopar aí. Que non quedan vivos esas personas, ou quedan moi poucas. As que quedan agora que viven o franquismo así, viviron algo o franquismo, a época das suecas. Teñen 80 anos, 85 anos, e só poden lembrar o franquismo, digamos, máis light.